que se muere es Marcial, que mucho Eles que ian debuxando diferentes formas na parede, non? Para min a luz dese ser. Moramos nun estado leitoso que esquecemos a medida do tempo. Un espazo moi acaído para conversar de libros e, como nesta ocasión especial, de poesía, non? A timidez das copas é un poemario que a min sorprendeume dende antes de telo nas mans, é dicir, eu non coñecía a Ruth absolutamente de nada. Logo, ao repasar cousas así que a tiña un pouco como dentro dun listado de xente que facía poesía, que recitaba en conxunto con outras persoas, pero eu sinceramente nunca lle lera nada, non? Entón, bueno, un pouco moitas veces os libros tamén entran por, non, a través da vista, e cando vin esta capa, pois pareceume moi fermoso o que podía ver no seu interior, e logo a darlle a volta e ler o que aparecía por detrás, pois aínda me pareceu moito máis interesante, non? Aínda me deron máis ganas de lelo, porque falar desa idea tan fermosa de a timidez das copas, non? Como as copas dos árbores, pois no seu movimento poden reflectir unha certa timidez de achegarse unha árbore a outra, e logo ese fenómeno que eu descoñecía, non? De que as árbores nas súas copas vanse un pouco afastando para que entre a luz a través delas, e ao fin e ao cabo eso sirva para xerar vida ao seu arredor. Pois pareceume como moi, non só moi fermoso, senón moi inspirador, non? Entón eso levoume un pouco a querer ver que era o que había dentro deste libro, non? E logo, a min sempre a poesía, se por algo me interesa, é porque a poesía é quen de facernos mirar ou de facernos ver ali onde normalmente non vemos, non? Entón, todo eso parece que esa mirada hacia o ceo a través das copas das árbores, pois foi algo que me interesou moito, non? E, bueno, pois logo, ao ler o libro, a verdade é que esas sensacións iniciais, pois, confirmáronse plenamente, non? Bueno, pois de feito, a semana seguinte de telo nas mans, pois xa quixen escribir no xornal do poemario, e, bueno, pois ese artigo, ora falei con Ruth, é un pouco que nos vai a servir de preámbulo para o que veña despois, que van a ser as súas propias palabras alrededor do que significou a escrita de A timidez das copas, e, por suposto,
o máis importante, que é escoitala recitar os poemas, non? Entón, bueno, vou comenzar lendo este artigo que se publicou o 16 de xaneiro no suplemento da Táboa Redonda, que se publica tanto no Diario de Pontevedra como no Progreso de Lugo. Saltando contas co medo, se titula. É o primeiro libro de poemas de Ruth Oliveira, no que pon nas nosas mans un conxunto de textos que falan da natureza, sendo eles mesmos natureza. Palabras que medran baixo as árbores, nun proceso simbiótico para ser vida, para amosar o feito da maternidade baixo esa luz que deixan pasar as copas das árbores para que a fotosíntese permita que a vida se abra paso no bosque. A timidez das copas, editado por Laio Bento, amosa o deslumbramento dunha primeira obra, dunha estrea chea de paixón e emoción que neste poemario transmítese ao lector coa palabra como xeito de saldar a dor, de saldar contas co medo, mais tamén de plantexar esa luz de esperanza que sempre xorde dunha nova vida. A orixe, o baleiro, o nomear, son as palabras que forman, no primeiro poema do libro, unha especie de triángulo que inscribe todo o demais. Esa orixe na que medramos, ese baleiro que ocupamos e o feito de nomear como xeito de darlle visibilidade àquilo que existe e explicalo ante nós. Conforman esa trindade deste poemario que, dende as raíces da terra, sobe ata o cero. Vou á procura da vida no lugar máis vivo, escribe Ruth Oliveira, e así é como, dende o carreiro das palabras, a poeta adéntrase no bosque, poñendo os pés nun leito de fentos, abrindolle a porta a un proceso de simbiose coa súa propia maternidade, co feito de albiscar unha nova vida, na procura dunha terra fértil. Mais tamén é o tempo do medo, da ferida, das sombras que adoitan a rodear as noites de inverno. É o tempo das incertezas, de buscar, dende o verso, unha explicación a ese novo escenario que se pon ante nós. Creces dentro de min e o verso despréndese das veas, escribe. Ese ulir a vida precisa de ser traspasado ao papel. A experiencia convértese en palabras que converten o texto en azougue para medir a temperatura. Os graos soben ao tempo que a poeta ergue a mirada cara a copa das árbores. A simbiose continúa. O corpo da muller xa é un elemento máis do bosque e ali, coa mirada fixa nesas polas que abanean abríndose cara ao infindo, apunta. Na timidez das copas, o bosque respira a través do poema. É o tempo do amor, da crianza, da collera recén chegada, o cuidado xa eterno, o corpo mudado, unha pel contra outra pel, de nova integración de formas e corpos, de latexos que se volven un só, como cando un pon a man sobre a cortiza da árbore e atopa o latexo desa natureza sempre nai. Unha paréntese na realidade xa esquecida que non precisa tanto de nós como quen está aquí de novo. O bosque nos acolle e protexe. O alumiño das follas é unha xóuxere para o sosego preciso para afrontar esa nova situación, para fornecer o vínculo do sangue, a sinatura da semente. Xuntas da man toca explorar os vieiros do descoñecido, seguir a luz entre as polas na procura do amor, unha carballeira sentimental na que atopar a liberdade precisa para darlle pulo a nova vida, ao futuro por vir. Ruth Oliveira convócanos deste xeito a converter a palabra nese percorrido preciso para entender o seu proceso íntimo, un xeito de afastar os demos e os medos que tamén nos permiten valorar nos momentos calmos o que hai de bo cando esvaece a escuridade. De aí que o poemario se nos presente tras unha frase de Chantal Maillard, ben ilustradora do que está por vir. Escribir como quien deja la luz encendida y duerme de pie sobre sí mismo para saldar las cuentas con el miedo. Autora de A timidez das copas busca o seu refuxio, o lugar onde saldar esas contas a carón das árbores, nun espazo virxe de autenticidade, no que, afastada da presenza humana, converter o seu vivir vital nunha parte máis dese ecosistema convertido na crisálida precisa para avanzar nun proceso propio de coñecemento ao tempo que para entender. Como di ela, que para sobrevivir a treboada a clave é aferrarse ás polas máis febres. Bueno, pois isto foi o que escribín a partir da lectura deste poemario de A timidez das copas, da que agora nos vai a falar a propia autora Ruth Oliveira. Sí,
moitísimas grazas, Ramón, por estar aquí a acompañarme, a Libraría Paz tamén, por acollernos hoxe. Eu agradezoche moitísimo esta recensión porque, por unha parte, porque sigo o teu traballo, admiro, e dobre ilusión, por certo, e ademais porque creo que acertadísimo o título que das de Saldando contas co medo, porque precisamente cando abordei este poemario, xa hai algún tempo, tiña moitas dificultades a hora de escribir. Non tanto o medo a contar ou o papel en branco, senón máis ben como un medo a non estar á altura. É dicir, como que eu na miña mente construía os poemas, tiña unhas ideas, unhas notas, era o medo de non saber reflexar, de non chegar ao lector. Entón, por iso parece moi acertado e por iso escollín esa cita de Chantal Mayar, que é tan ilustradora. Por outro lado, a miña intención era crear un lugar de refuxio. A maternidade neses primeiros meses, no porperio, para min foi explosivo, como soe ser para moitas mulleres, é unha bomba de reloxería. Entón, eu precisaba escapar da ameaza, do ruido que acontecía ao redor, e a escrita posibilitou crear ese lugar alrededor da natureza. Bueno, eu vou comentar un pouquinho o poemario, se vos parece ben, recitarei así algúns poemas ao longo da presentación. Se vou tomar un pouco do papel, e ás veces é polos nervios. Ben, o tema principal é a maternidade, ese momento de acubillo, de estreitar o vínculo, de irmos coñecendo. Quería transmitir a sensación de tenrura, de suavidade, o recendo tan maravilloso, de cando nace a túa filla, eses primeiros sons hipnóticos, o rumor no silencio, ese sentimento que é un amor extraño ao principio, porque, sobre todo, cando nace a túa filla é un instinto máis ben de protección, porque é un amor que vai se formando e consolidando co tempo. Falo da maternidade, pero tamén falo da perda e da incerteza que supón a procura da maternidade. Ao comezo, cando estes versos aínda non tiñan forma ou xa aparecía como unha forma de poemario, dubidei se estes poemas do principio, que teñen que ver co aborto e coa procura da maternidade, se tiñan que estar ou non. Mais centrarme na propia maternidade. Mas cheguei a unha conclusión, que é algo obvio, que o que non se nomea non existe. Entón, eso era non darlle visibilidade a algo que afecta a moitísimas mulleres, que é o aborto, que é a procura da maternidade a través de técnicas de fertilidade. Polo tanto, tiña que estar no poemario eses poemas, porque ademais forman parte do que eu son como nai. Por exemplo, cando falamos do aborto, pasa moito tamén que escoitas o de é algo común, non? É algo que nos acontece a tantas mulleres que dentro desa colectividade parece que non ten a importancia que ten de xeito individual. Esa tristura, esa especie de do ao que temos dereito a procesar o que estamos a pasar, négase baixo a excusa de que outras mulleres han sufriron, da súa frecuencia e asúmase como algo normal e colectivo. De feito, no poemario non aparece en ningún momento a palabra aborto. E non o fago de xeito eufemístico, senón todo o contrario, porque para min é unha palabra que xa non ten... É unha palabra como un termo médico, xa está carente de valor emocional, xa non o ten. Entón, utilizo perda, que para min é moi importante, esa palabra ten moitísimo peso, está máis relacionada coa morte, quizáis. Nesa procura da maternidade, falo ao principio de refuxiarme, tamén outro refuxio, ao principio ben distinto da natureza, que refuxiarme na actividade, no doméstico, no cotiá, na acción, no verbo, para escapar da preocupación e pensar. A mirada fixa na xuntura ennegrecida das baldosas, a fricción esparexendo unha nuba de asteroides que debullan un universo estragado. Ao tempo que as mans cargan con furia no chan, a carballeira aproxima o seu canto á fiestra.
sortear a serpe, as horas acumulándose no brillo, atrapadas na viscosidade. O son das árbores é un verso caído que soa a pregaria, un son que non escoito, hai tempo que deixei de crer. Suturar a ferida, desafiando a perpetuidade da mancha. Algunhas son vestixo, como as que deixan as papoulas humedecidas. Depurar con lixivia, a brancura, desfacer estigmas. Recrearse na roupa tendida en ringleiras simétricas, bandeiras dunha patria amolecida, ao bordo da rendición. Espallar o aroma e desviar a ausencia. Ao abrigo do verbo, fago trampas e esquezo. Quedo a dormir no interior da crisálida. Aquí a natureza asoma, así a poucos, vai penetrando no poema. A natureza é un refuxo, pero quizáis tamén unha natureza algo idealizada, porque é unha natureza que créase para o poema. Por iso, esa ausencia de elementos concretos a veces, sí que aparece pois os pardais, as margaridas, pero parece que non hai moita interacción con eles, non? Se hai, é de xeito moi sutil. Xa o primeiro poema di ao final: o intento de nomear, o que abrolla, de idear un xardín botánico abeirado nunha escuridade a que só eu chego. Que ese espacio, esa escuridade a que eu chego, ese espacio de burbulla creativa para inventar esa fraga, esas árbores mestas. Mais, avanzando nos poemas, avanzando no transcurso do poemario, a natureza, a miña filla máis eu, imos convivindo de tal xeito que todo remate sendo real. Prodúcese unha total simbiose coa natureza. E gústame pensar que nese xardín botánico do principio, é dicir, unha natureza manipulada polo home, a esa natureza en estado puro, esa natureza salvaxe, nos versos que falan, por exemplo, de Julia Hill, ou na nervadura das polas, nas que construese o templo salvaxe e natural a miña filla. Naciches unha tarde de inverno, baixo a mirada de centos de pardais colmando as copas. Na alfombra mesta, as pernas abríndose, as cosas sostendo, a tensión do mundo no extremo. Na orografía do corpo recalamos nos lugares asolagados polo lume, a dor mitigando, correcendo, das margaridas salvaxes, o romeu quecendo a túa saída. A bolsa cristalina reflectía os compases voadores. Acubillabaste dentro, cos puños apertados no centro dun son acuoso que remataría a siña. Gorecida polas mans respiraches, por primeira vez un ceo verde arregado de sendas. Mireite, afundín nos teus ollos musgo e souben que o amor viña de antes. Vencelladas as raíces desta terra, ao que fomos, aquel bosquexo. Coidarte é abrazar teu corpo transparente coas polas máis longas da árbore máis alta. Como comentou antes Ramón, a timidez das copas, que é ese fenómeno biolóxico para dar entrada, para que a luz penetre nese espazo que deixan as copas das árbores, titula o libro, o título foi algo que foi máis posterior á creación dos poemas, pero era un fenómeno que a min obsesionar, pero interesábame desde hai moitos anos xa. Pareceme moi poético e ademais pareceme que ten moitísimas lecturas, porque esa idea precisamente interésame moito na poesía, as lecturas que pode haber dun poema na lectora, non? Todos sabemos que o poema fai no lector realmente na súa lectura. Nesa fenda que se abre entre as árbores hai moita empatía, é un espazo que deixan as copas, esas liñas que debuxan no ceo, hai sororidade. De aí que ese poema, por exemplo, do que comentaba antes de Julia Hill, que co seu activismo pois conseguiu, subíndose a unha árbore, que evitar a tala de todo un bosque, non? Pero esa fenda tamén pode ser, ademais dun espacio que fai a empatía, que propicia a empatía entre as copas das árbores para a entrada da luz, tamén pode ser
unha rotura, unha fenda. A rotura ás veces é un cambio abrupto no que aparece a oportunidade tamén. Vou ler agora un poema que quizáis é a transición, digamos, cando a natureza asoma totalmente ao poemario, non? Con esa xestación. Na profundidade da fraga, o versa muda a súa natureza e deixa de ser presaxio. Gabea ata enrolarse a liña de cada rama. Salva cada xema, separa cada folla coa delicadeza das ás despregadas na aparente seantes do bo. Creces dentro de min e o verso despréndese das veas. Na cúspide dos carballos tece unha trama de filamentos azuis que bulen directamente ao corazón. Na timidez das copas, o bosque respira a través do poema. Aquí está a natureza en estado puro, explosiona por mor desa xestación que acontece. Xa non hai incerteza, xa hai posibilidade de ser nai, e ademais é ser nai ao abeiro da natureza, que ao mesmo tempo nai tamén. Hai varias cuestións moi presentes no libro, e unha delas para min é a percepción do tempo, ou máis ben a non percepción do tempo. No momento que estou coa miña filla, esas horas de arrolo, de pel con pel, pois cando me examino o corpo no espello, o tempo non existe. Ás veces pregúntome se o tempo pasa rápido ou está dilatándose, en realidade. É un período de vixilia constante, de entresoño. Só importa un momento. E vou ler un poema que o describe moi ben, penso. Chuchas na mamila e axitas os dedos contra o peito, pianista usada que toca cos ollos pechados. A porta entornada, a luz que reverbera nas fazulas. As dedas abríndose como a un abanico, riscando debuxos na miña perna. A tesouro, a pegada invisible co coidado dunha pintura prehistórica. Moramos nun estado leitoso, esquecemos a medida do tempo. Outro elemento que eu trato de transmitir como algo característico do poemario é a luz, porque para min a luz é moi poética, é moi sensorial, é como un detonante das propias emocións. Hai dende unha luz dura, violenta, afiada, como por exemplo nun poema que falo desa sala de cintos no hospital, onde estamos varias mulleres embarazadas, co monitor que mide o latexo fetal á beira, claro, unha luz moi dura, non? E os latidos solapándose uns aos outros. Tamén hai unha luz dunha superlúa que de súpeto nun momento que estou lavando a louza pois aparece o reflexo nun vidro dunha casa veciña. É unha sorpresa, é algún momento como moi máxico, non? Tamén está a luz nese momento que eu estou coa miña filla no cuarto, esa luz que entra ás veces un pouco pola fiestra, debaixo da porta. E vou ler un poema que penso que pode reflexalo. As persianas destilan na parede unha liña con óvalos de luz. O sol receita quedar fora do teu sono. Disfrazo coa nana o rebumbio da cidade e interpreto o pentagrama luminoso. Adiar baixo a porta, sodar, coas notas que adiviñen a linguaxe do teu pranto. Este debuxo, precisamente, que fan as persianas, que fai a luz que penetra a través das persianas, ten que ver moito co visual no poema. Isto creo que reflexa moi ben o proceso creativo, porque eu transcorría neste tempo que surdiron moitas ideas nos poemas. Eu pasaba moito tempo coa nena no colo, moito tempo no que eu non podía tomar notas así deprisa, pero non podía sentarme a escribir un anacolongo. Entón ia confeccionando algúns dos poemas na miña mente, e claro, parecíame moi poético esa imaxe da luz pasando o tempo
deses óvalos de luz que ian debuxando diferentes formas na parede, non? Para min a luz dese xeito é fundamental na poesía. Sobre a estrutura, por exemplo, e o proceso de escrita tamén, penso que o poemario ten un fío moi narrativo, sobre todo ao principio, non? Porque hai unha sucesión de acontecementos que van poñendo como un pouco de orde nos poemas, non? Si que despois, precisamente por esa ausencia da medida do tempo que non existe tanto na maioría dos poemas, pois aí xa desaparece, non? E iso que realmente o proceso de escrita non ten relación directa coa creación dos poemas, pois eu realmente escribín primeiro os poemas que tiñan que ver coa maternidade e logo surdiron os outros. Por exemplo, eu creo que para entender o resto do poemario, o primeiro poema é un pouco o que dicía Ramón, onde aparecen varios elementos que van sucederse no resto dos poemas, non? Ese verso inicial que debe ser a orixe é o desexo de ser nai. Entón, a partir de aí é un pouco, saben, o debezo, a procura, o aborto, non? A maternidade infrutuosa, a maternidade, por fin, e logo a crianza. Nesa procura infrutuosa xurde a dúbida, e ademais, como esa dúbida estive presente nunhas experiencias que marcaron tanto de perda, pois logo cando por fin, digamos, chega o embarazo, hai dúbida tamén, hai medo a perda outra vez. Custa creer que o embarazo está a acontecer, que é algo real. É como no momento de tomar conciencia de que existe un latexo, de que o latexo está aí, non? E que é o comezo da vida. O monitor emborcando contundente ese ruido que di, que xa non es contorna difusa na néboa. Conxugar, por fin, o verbo. Latexo, latexas, latexamos. Deter a conxugación do verbo desexar. Enroscarme no son abrupto e metálico e deixarme levar polo torrente sanguíneo. Ter a certeza de que unha luz cegadora habita dentro de min. Aínda que, bueno, o tema principal é natureza, coa maternidade, pero sí que hai algo de un elemento da natureza que gustaría me salientar, que é a terra, en concreto, non? Porque a terra está presente, igual non en todos os poemas, pero en case todos, dende os terreos áridos, devastados, o baleiro, non? Tamén da terra, hasta a semente, o agro, as raíces, que para min as raíces é algo que é fundamental no libro, porque así como as árbores que enraízanse na terra, hai ese amor nai-filla, vai ao longo do todo o poemario, vai estendendo as súas raíces na terra. É un xeito de afianzar o amor, como nese último poema, onde no comezo, ao sementar, xurde a expectación. Neste último poema, ademais, así como nos poemas anteriores existía como un parar o tempo, vivir o momento, aquí xa xurden outras preocupacións, non? É como a preocupación da maternidade xa máis aló da propia infancia, non? Son inquedanzas que teñen que ver xa co futuro, porque penso que aí é cando eclosiona o amor, é cando unha decátase de que o amor é incondicional. E vou recitar este último poema. Amar deste xeito, os segundos despois de tapar a semente coa terra, agardando co silencio a piques de estalar e o peito expandíndose. A escuridade sometida ao debezo e a palabra. Amar deste xeito, portas e fiestras abertas, ensanchar as fisguas, para ventilarse en apuro, que embeba o ar da carballeira, que traia de volta o poema. Apalpar o limbo, sentir a humidade, a pericia da nervadura construindo o teu templo. Na punta da lingua, o sabor agridoce de saberte, tan frágil, e aínda así comprender
que para sobrevivir a treboada a clave é aferrarse ás polas máis febles. Amar coa vertixe da inquedanza, perpetuándose alén da morte. Procurar no discorrer do zume o legado. Amar deste xeito. Lévasme na man, nunca ao revés, canto preciso descansa na túa palma. E, bueno, ata aquí, pois, remato a miña intervención. Sí, que a autora te explique tan ben e tan polo miúdo que consiste un poemario, non? Primeiro escoitalo da súa voz, eu penso que é importantísimo. A poesía naceu falada e cobra todo o seu sentido cando escoitas pronunciala, emitila, non? E logo, pois, bueno, traía unha serie de preguntas, pero están todas máis que contestadas ao longo das palabras de Ruth, non? O que sí que te quería mellor preguntar era que un pouco nos explicases mellor, bueno, que foi a partir dese medo inicial, que foi despois o máis complicado de facer a hora de pasar todos eses sentimentos e todas esas inquedanzas ao texto, ao verso. Sí, bueno, eu tive algunha dificultade, sobre todo os poemas que falan da maternidade, para min foi máis sinxelo, claro, porque falas dunha emoción que queres contar, digamos, non? Quizáis rememorar a perda, de feito tiña algún poema que tiña que ver con esas experiencias un poquinho máis duro e desboteino totalmente, pero quizáis aí sí, é como escarbar nunha ferida, non? Que estaba aí, pero realmente creo que foi un exercicio de escrita tamén non só para transmitir unhas emocións, senón tamén para coñecerme eu, tamén para ordenar todo o que aconteceu e tamén para comprendelo. E logo sí que, por exemplo, tiven dificultade, hai un poema non o lin que comeza a beirada ao meu peito, que digamos que foi un dos primeiros poemas que eu escribí para este libro, e quizáis foi co que tiven máis dificultades e quizáis estou satisfecha co resultado, pero tiven bastantes dificultades porque claro, estou falando de que estou paseando a miña nena polo corredor da miña casa e de súpeto non existe un corredor, senón que é un bosque, estou pisando as raíces, teño que ter cuidado para despertala, e para min foi moi complicado porque quizás é un poema que cambia da realidade do que é o momento real, onde estou nese momento, físicamente, a algo que está nunha ensoñación, na creación do poema. De feito, para min é un poema, eu creo que foi o detonante, foi pisar unha táboa da miña casa, renxer e pensar na raíz dunha árbore, que para min é fermoso que a partir de aí xurdira o poema. De feito, o que está aquí detrás no poemario, di, que son un fragmento dese poema, di: co paso lento procuro non deixar pegada nesta fraga virxe, prometer un ronsel invisible a cambio dun refuxio. Porque penso que é moi importante, ao mesmo tempo que non quero despertar a miña filla, pero tamén non deixar pegada nesa natureza que eu estou transitando, estou compartindo con ela. Finalmente, unha vez escritos, realmente serviron estes versos para saldar esas inquedanzas? Logo tamén o dirán os lectores, non? Se realmente teñen esa percepción, pero eu para min creo que sí. Non sei se queres facer algunha pregunta ou plantexarlle algo a Ruth. Eu querería agradecer a Ruth, sobre todo, que incluíse no poemario non só a maternidade da crianza, senón a perda. Moitas gracias. Si, é que eu creo que precisamente o que dis, non? Que se fose un poema que salta a maternidade e todo isto, pois está moi ben. Hai moitas formas de vivir a maternidade, non todas as mulleres viven unha experiencia como un aborto, non? Non ten nada que ver, pero eu creo que ás veces sí que é certo que vivimos no mundo tamén das redes sociais, onde todo se maquilla un pouco, e creo que é importante ás veces ver tamén a cara B, non? Da maternidade. A maternidade é maravillosa, pero tamén ten momentos difíciles, entón creo que é importante tamén que este.
E máis, eu atreveríame a dicir, non sei se é usado pola miña banda, pero bueno, eu digo que moi posiblemente a conexión coa natureza que se establece no teu poemario, que é fermosísimo, ten moito que ver coa perda. Sen a perda previa, Sí. é moi posible que esa conexión coa natureza non se dese. Sí. Bueno, pois, nun día como o de hoxe que comezamos... Eu quero dicir, perdón, sí. precisamente antes de concluir, sí que, bueno, agradecer de novo a ti e a Librería Paz e a Laio Vento, porque ademais, ás veces non tes a liberdade de crear o apoio dun editor. Eu sentime moi cómoda e estou moi contenta co traballo de Laio Vento, porque houve un traballo moi serio, cumplindo sempre os plazos e ademais sempre as dúbidas que eu tiña sempre estaba aí Alfonso tamén para axudar, e nese sentido estou moi orgullosa do traballo final, a verdade que sí, tanto o traballo de edición, de maquetación, todo. E teño que agradecer a editorial tamén. Bueno, dicía antes que bueno, este poemario que é tamén un pouco un tránsito, non? Dende o medo á esperanza, pois bueno, quería rematar dicindo eso, que un día como o de hoxe que comezou co son das bombas, pois, bueno, polo menos nós os rematamos escoitando os versos tamén de esperanza, que ao fin e ao cabo a poesía non deixa de ser un canto sempre de esperanza grazas a Ruth. Pois moitas grazas. Moitas grazas. Gracias por venir. Enhorabuena.